Estamos aquí dende a unidade móvil e ímonos a chegar a unha carpa que temos aquí enfrente. Vamos andando. Temos aquí o Colexio de Educación Especial María Mariño e Zala Tecno, o Club de Ciencia e de Tecnoloxía. Como non imos poder entrevistalos despois no noso estudio, o que imos facer preguntarles un poquinho, facemos entrevistas aquí no sitio. Vamos, adiantamos un poquinho. Vamos a ver aquí. Hola, moi boas. Vos sodes da carpa, verdade? Bueno, eu son Vicente daqui da radio. Como non nos dá o tempo para poder entrevistarvos a todos aí no estudio, pois achegámonos agora que temos este recexiño, vale? E o facemos aquí. Bueno, decidime os vosos nomes. Maripaz Freire. Guillermo Gil. Bueno, que nos traedes hoxe por aquí? Traemos os nosos retos de talentos inclusivos con un tabuleiro de pictogramas e actividades feitas con refugallo de material de impresión 3D, con rollos e as caixas e constelacións variadas, táctiles, con luces, de todo. Pero unha maravilla. Veo antes un Onde mulleres STEM. Xogos mulleres STEM, fantástico, no? Vexo que, bueno, hai unha carpa preciosa que tenes super chea. Veo antes un exalumno noso, veo Saduar, que di que está con vos aquí, que non o estou vendo agora, pero bueno, un alumno. Sí, don María Mariño que está facendo pues, un FP de xardinería, está encantado. Bueno. Bueno, é verdad, vides os centros. Son dos centros, pero colaboramos en algunhas cousas, pero son centros distintos. Vale. Bueno, queredenos explicar un poquinho cousiñas por aquí? Sí, nos por exemplo, traemos unha representación dos nosos traballos no Centro de Educación Especial María Mariño. Estamos ali no lugar das Xubias. Bueno, é un centro de educación especial dedicado a rapaces e rapazas con necesidades educativas especiales. Temos primaria, temos secundaria, tenemos 4 programas formativos de formación profesional básica. De cociña, de lavandería, reprografía e de xardinería, que somos en concreto os que estamos aquí hoxe. Entonces, pois, a vedes, temos unha representación pois dos nosos traballos de hidráulica, cando facemos as instalacións de rega nos nosos campos de prácticas. Temos unha colección de variedades tradicionais de maceira. Temos unha representación tamén de rosales de uso culinario. Estamos ahora cun proxecto de multiplicación de fieitos, en principio arborescentes, con a cámara de propagación, con sembras, aquí temos unha representación do proceso de aclimatación. Pasamos da cámara ao exterior, e que pasa? Que moitos deles secan os frondes, secan as follas, pero volven a brotar outra vez xa, digamos, afeitos ao entorno exterior, digamos. Bueno, en principio, como che dicía, estamos orientando a fieitos arborescentes, pero a nosa intención é estendelo tamén á multiplicación de fieitos autóctonos, e, bueno, poder, digamos, enriquecer o noso entorno máis inmediato ali no centro, e, bueno, onde tamén nos outros institutos nos que colaboramos. Solemos ir os xoves a facer traballos de inclusión e de axardinamiento en outros institutos, como son, por exemplo, o Rego de Trave de aquí de Culleredo, o Blanco Amor tamén de aquí de Culleredo, o Instituto Zalaeta de Coruña e o Centro de FP de Paseo das Pontes de Coruña tamén. Entonces vamos ali, facemos actividades, como se dicía, de inclusión, nos nosos rapaces, do noso alumnado co alumnado destes centros, e facemos ali traballos de xardinería como se fósemos unha empresa de xardinería. E, bueno, xa os digo que é o que temos por aquí. Cantos alumnos traedes hoxe? Hoxe temos, os estamos repartindo entre a mañá e a tarde. Por exemplo, pola mañana hai 2, e pola tarde vendrán outros máis. Nos, para ter unha dedicación máis exclusiva, un cuidado máis polo miúdo dos nosos alumnos, pois temos 10 alumnos. Por lei só podemos tener 10 alumnos. Desta maneira o trato é moito máis directo e máis axustado ás súas necesidades. Pois a verdade é que parece superinteresante. O dos niños... Bueno, dos niños, pois, bueno, nós o que facemos tamén é con restos de madeiras de facer outros mobiliarios de xardín, por exemplo, na pérgolas, bancos, pois cos restos facemos casas para paxaros, non? Con esa idea de facer o noso entorno máis acolledor posible, claro, efectivamente. Os niños aparecenos no invernadoiro, a vez caen dunas cortinas que temos na parte do teito,
e o que o caer o recollemos. E, bueno, a parte didáctica, pois tamén é importante saber temos o do carrizo, temos o, bueno, varias aves diferentes, efectivamente, unha componente didáctico importante de que os rapaces sepan de cales son as casiñas, as casas dos paxaros. Pois moitísimas